Que tal? Boas tardes. Segundo día de moitísimo calor en toda Galicia. A noite foi abafante en moitos lugares, tanto que ata se acadaron os 29 graus nalgúns puntos. Para hoxe, a Xunta mantén activa alerta laranxa no interior das provincias de Pontevedra e da Coruña. Agárdanse máximas de 34 graus e pola tarde poden chegar as treboadas. Levamos protección solar, bañándonos tamén bastante a menudo, unha sombriña que hai un árbol aí que está medio doblado para baixo e xa non levamos nin sombrilla, xa nos metemos debaixo do árbol. É estupendo, aquí esta hora de comer, para casa e depois pola tarde outra vez. E mellora a situación do incendio forestal que continúa activo na parroquia de Herbón, no concello de Padrón. Leva arrasadas unhas 100 hectáreas, pero evoluciona cara a súa estabilización. Non se rexistraron danos persoais, nin hai vivendas afectadas. A noite, estuvo controlada, sabes, pero, bueno, con ese risco que ao final non tes os medios aéreos e demais, pero tuvemos dúas motobombas, fixeron un cortafogos por aí bastante amplio, entón controlaron bastante, o vento acompañounos. A zamburiña é unha especie que non se librou do importante descenso que viviron outros mariscos nos últimos anos. Agora o Instituto de Investigacións Mariñas estuda as causas do seu declive. Faino na ría de Ferrol, o único banco natural explotable de toda Galicia. O ano pasado observaron zamburiñas que estaban moi próximas á talla comercial e que este ano non parece que esa talla comercial este a darse. Entón, bueno, aínda sigue a preocupación. Vemos que o banco está a recuperarse, que eso son boas noticias, pero aínda temos que averiguar por que ao mellor non alcanzaron esas tallas. Que tal? Boas tardes. O episodio de calor que estamos vivindo deixounos unha noite tórrida en gran parte de Galicia, mesmo ecuatorial nalgúns puntos, ou non baixar dos 25 graus. O interior das provincias da Coruña e de Pontevedra están notando ben. Alejandro, que se agarda para esta tarde? Pois chus, para esta tarde o que nos agarda é outra tarde de calor abafante, calor que xa comezamos a notar aquí no interior da provincia de Pontevedra, como por exemplo en Forcarei, onde o termómetro da farmacia marcaba nada máis e nada menos que 32 grados. Desta hora están activos avisos meteorolóxicos de nivel amarelo por altas temperaturas, nalgúns puntos poderían superar os 35 graus e esta tarde van a activarse tamén avisos meteorolóxicos de nivel amarelo por treboadas. Por outra banda, temos esas alertas de risco de este episodio de calor para a nosa saúde aquí no interior da provincia de Pontevedra e no interior da provincia da Coruña. Esa alerta é laranxa, na zona da Costa da Morte a alerta é amarela, polo que non nos cansamos de repetir esas recomendacións básicas, sobre todo para os máis pequenos, tamén para os máis maiores e as mulleres embarazadas, hidratarse ben, empregar roupa axeitada, roupa fresquiña e, por suposto, non expoñerse a calor nas horas centrais do día. Todo isto despois dunha noite na que en algúns puntos, como por exemplo en Carnota ou en Vimianzo, pasaron de cheo dos 20 grados. Como vos decimos, agora mesmo aquí en Forcarei, 32 grados, polo que agora mesmo o que compre é quedarse na casa ao fresco ou buscar unha boa sombra. Fixo calor, o que pasa que certo é que nestas zonas do rural leva lo mellor, que iras que non o verde tamén non serve de paraugas para ter esos momentos fresquiños. Mal, moi mal, demasiada calor para este tempo. Sí, a verdade é que é moita calor, isto non é normal. Onte xa vou estar con ventanas abertas e hoxe de momento ainda aguantamos, pero irá peor, creo, durante o día. E con estas temperaturas as praias están hoxe ateigadas en todo o país, tamén no Porto do Son. Xoel Rodríguez. Si, chus, non se libran en Forcarei en puntos do interior, pero tampouco nos estamos librando no litoral da provincia da Coruña, porque neste concello de Porto do Son, cando son as 2 da tarde, atopámonos xa arredor dos 30 graus de temperatura. Iso sí, a temperatura da auga que teño xusto detrás de min atópase aproximadamente a uns refrescantes 15 graus. Durante toda a mañá foron moitos os que precisamente fuxiron do interior desta provincia da Coruña para vir a combater a calor o noso litoral, e desta hora, como ven, son moitos os que continúan precisamente sobre a area xogando ou dando un paseo pola beira do mar. Iso sí, o mellor desta hora con estas temperaturas é refuxarse no interior dos locais, baixo unha sombra ou tamén nas terrazas dos bares e restaurantes. Por diante queda aínda unha tarde para gozar do sol e destas temperaturas, lembrando tamén que Meteo Galicia mantén activo ese nivel amarelo aquí no suroeste da provincia da Coruña por este fenómeno, por este episodio extraordinario de calor.
Para nosotros esto es normal en verano, pero para aquí he traído ropa como va a hacer frío, bueno, guardé. Digo, me lo podía haber dejado todo en mi casa. Pois bastante mal, moito calor e un bochorno grandísimo. Levamos protección solar, bañándonos tamén bastante a menudo, unha sombriña que hai un árbol aí que está medio doblado para baixo e xa non levamos nin sombrilla, xa nos metemos debaixo do árbol, é estupendo, aquí hasta a hora de comer, para casa e depois pola tarde outra vez. E con estas altas temperaturas comezan os incendios. Continúa activo o que se declarou onte a tarde na parroquia de Herbón, en Padrón. A toda agora queimáronse máis dun 100 de hectáreas. E malia que quedan algúns focos activos dende o operativo de extinción, coidan que podería quedar estabilizado nas próximas horas. O lume declarouse ás 4 da tarde nunha zona de monte na parroquia de Herbón, estendeuse con velocidade debido ás altas temperaturas e a complicada orografía da zona que dificultaba o traballo das brigadas e o acceso das motobombas. Un terreo en que está a ser fundamental o apoio dos medios aéreos con 6 avións e 5 helicópteros loitando contra as lapas. Unha axuda vital que tivo que parar en canto caeu a noite. A noite, estuvo controlada, sabes, pero, bueno, con ese risco que ao final non tes os medios aéreos e demais, pero tuvemos 2 motobombas, fixeron un cortafogos por aí bastante amplio, entón controlaron bastante, o vento acompañounos. O incendio non chegou a ameazar ningún núcleo de poboación, pero sí que afectou o tendido eléctrico provocando cortes de luz que en lugares como Herbón aínda se mantiñan ao mediodía. Tamén tiveron problemas co sinal de telefonía móvil e mesmo co da televisión. Parece ser que non hai luz, estaban sin telefonía móvil, xa ves os avións a funcionar, sin tregua, porque creo que ardeu bastante todo pola zona de Carcacía, Pazos e Herbón, pero é o pouco que sabemos. Nós sí que tuvemos sin tele ayer toda a tarde. Claro, están sin luz eléctrica, bueno, ao final sin as cousas básicas, sabes? E a xente está un pelín preocupada por eso. Teñen os arcóns cheos de carne, bueno, teñen medo que se estropean as cousas, porque ahora mesmo xa casi levan 24 horas sin luz eléctrica, é unha incomodidade, claro. O lume achegouse moito a varios invernadoiros en que se cultivan os pementos de Herbón, pero os equipos de extinción conseguiron controlalo antes de que estragase a colleita. E precisamente por segundo verán consecutivo, a Mancomunidade de Montes do Baixo Miño activa o seu proxecto Ollos no Monte, unha ferramenta na loita contra os incendios en Galicia. Raquel Gandoi. Porque o lume non entende de marcos nin de límites entre comunidades de montes, o verán pasado naceu este proxecto que pon os seus ollos nas serras da Groba e da Argola. Baixo a tutela da Mancomunidade do Baixo Miño, unhas 30 comunidades de montes máis colaboran coas patrullas de vixianza. Simultaneamente poden chegar ás 300 persoas e a través dun grupo de WhatsApp patean os territorios para alertar nese grupo de situacións perigosas e inicios dos lumes. O ano pasado frearon 14 conatos de incendios. Esta mañá participaron en Goián nun curso de formación impartido pola Xunta. Un motorista morreu nun accidente de tráfico en Redondela. Ocorreu pasadas as 11 da noite. Circulaba pola Nacional 550 á altura do camiño de Fortóns, cando por motivos que se descoñecen saíu da vía. Foi un particular quen deu o aviso. A partir de aí, mobilizouse todo o operativo de emerxencias, pero desgraciadamente só puideron confirmar o falecemento do motorista. Unha testemuña contábanos así o ocurrido. E derrapou aí, bateu de frente ali contra a esquina do burro. Foi parar ali. Foi mesmo de frente ali a moto, ele, claro, deu co peito, estaba sangrando por a boca, non? Mira, el eterno problema deste sitio é a gravilla. É imposible, isto é raro mes que non hai un accidente aquí. Se hai cuidado de ter a gravilla limpia, pois non suele pasar tanto, porque é unha curva peligrosa, e derrapan todos aquí nesta curva e van parar a casa de enfrente normalmente. E onte tamén faleceu unha persoa nun accidente en Vilar de Bos. Outra máis resultou ferida de gravidade. O sinistro produciuse pasadas as 7 da tarde deste venres, na vía que conecta Vilar de Bos a Trave na parroquia de Berrande. O vehículo saiu da vía e bateu contra unha árbore. E unha muller faleceu na praia do Ézaro, en Dumbría. Foi un particular o que alertou dun corpo aboiando no mar e pouco despois uns mozos lograron sacalo da auga. Os sanitarios practicaronlle manobras de reanimación, pero só puideron confirmar o seu falecemento. A autopsia determinará se morreu por afogamento ou por unha indisposición previa.
En Parga, no concello lucense de Guitiriz, a capela do campo da Feirá acabou cunha boqueira de grandes dimensións. Foi causada por un tractor que impactou contra o templo por razóns que se descoñecen. Hoxe o muro traseiro está coberto con táboas para protexer o interior. O retablo e as imaxes dos santos que había dentro sufriron danos importantes pendentes de catalogar. Un tractor parece que se esnafrou contra a capiña, causándolle un boquete enorme, destruindo un retablo do siglo XVII, parecenos que é do siglo XVII, dañando varias imágenes, ainda puido ser peor do que foi. Afortunadamente non había ninguén dentro. A Garda Civil detivo un veciño de Cambados de 47 anos como presunto autor das pintadas que apareceron nun dos muros da igrexa de San Benito. Acúsaselle dun delito de danos no patrimonio. Realizouse un rexistro no seu vehículo e na nave onde traballa e o resultado foi a intervención dun bote de pintura en spray negra, compatible coas pintadas realizadas na igrexa. O detido foi posto en liberdade e as dilixencias foron entregadas no Tribunal de Instancia de Cambados, onde terá que comparecer o investigado. Na Ría de Arousa están moi preocupados pola proliferación da alga asiática, unha especie invasora que xa causa auténticos estragos nas costas andaluzas. Esta alga enredase nos aparellos de pesca de artes menores, impedindo que se poida continuar co traballo no mar. A súa presenza na auga tamén está a reducir o número de capturas para os peixes que buscan hábitats máis favorables. Aseguran que a situación é moi preocupante, xa que esta alga asiática está chegando a algúns areais. Esta alga invasora procedente de Asia enganchase os aparellos de pesca como se fose pegamento, impedíndolle a moitos mariñeiros galegos adicados á pesca artesanal e costeira seguir co seu traballo. Esta especie é unha bella coñecida das costas andaluzas. No sur están falando de un día inteiro de traballo para limpar os aparellos afectados por esa alga. E aquí temos horas e ademais piden desinfección do casco con agua doce que, por certo, non levamos a bordo. A máis da desinfección do barco, outra das recomendacións é a de manter os aparellos unha vez limpos 48 horas en terra para evitar a súa propagación, unha situación que o sector cualifica de inviable. Con traballo de vaciar esas algas e o traballo que dá quitala das redes é que non traes pesca. Gastos tes os mismos, gasoi, seguridade social e todo eso e non lle saca rendimento. Porque alí onde nace esta alga invasora, que actúa como unha alfombra moi densa, diminúen as capturas ou modificaren o ecosistema. Algúns dos portavoces de ANARME, Asociación Nacional de Artes Menores, falan de situación alarmante. Pode comprobarse nesta imaxe, onde as pequenas embarcacións están cheas desta alga, kilos e kilos que chegan a terra sen un protocolo claro. En teoría, piden un envase estanco co cal levalo a terra. En terra, en teoría, debería haber uns contenedores que xa son especializados para eso. Non existen porque tampouco hai unha declaración oficial de xa está o problema aquí. Crece no fondo do mar, nas zonas rochosas, e agora tamén podemos atopala en algunhas praias como esta de Mogor en Marín. A Galicia chegou hai 2 anos e temen que poida afectar os bancos da Ameixa. Isto, en 10 anos, non vamos a poder ir ás playas. Non lle vai afectar só aos mariñeiros. Vai afectar a toda persona que vai a bañarse. A súa capacidade de reproducción é alarmante, porque as últimas todo o que nos achega a xente é que xa está moi extendido dentro da ría. A solución non parece sinxela. Dende hai uns anos, a USC con fondos públicos estuda a súa propagación en varios puntos do noso litoral, dende Ribadeo e ata Guarda. O seu avance parece imparable e en algúns casos chegou a provocar en contacto coa pel picores e reaccións alérxicas. Os portavoces da Asociación Nacional de Artes Menores en Galicia pedirán unha xuntanza coa Consellería do Mar para buscar medidas urxentes. Na Ría de Ferrol abre esta semana a campaña da Zamburiña, con máis dun mes de atraso sobre o previsto e con algo de incerteza. Precisamente, para analizar a evolución deste molusco, o CSIC iniciou un estudo a través do Instituto de Investigacións Mariñas. A campaña da Zamburiña empezou luns na Ría de Ferrol, onde está o único banco natural do que se extrae este molusco. E hai incerteza porque nos últimos anos houve unha diminución considerable das capturas. Pasouse de máis de 24 toneladas no ano 23 a só 3 no ano 24. E nas 3 confrarías, Ferrol, Barallobre e Mugardos, hai preocupación porque a Zamburiña non acaba de medrar.
Sí que atopamos moita nova, máis juvenil ou detalles que non son comerciais, pero sí que é verdade que, por exemplo, o que eles decían é que o ano pasado observaron zamburiñas que estaban moi próximas á talla comercial e que este ano non parece que esa talla comercial este a darse. Entón, bueno, aínda sigue a preocupación. Vemos que o banco está a recuperarse, que eso son boas noticias, pero aínda temos que averiguar por que ao mellor non alcanzaron esas tallas. Sara é investigadora do Instituto de Investigacións Mariñas do CSIC con sede en Vigo. Participa no proxecto que botou a andar en maio para analizar esta decadencia da zamburiña. Unha mágoa poder perder un recurso que é tan importante tanto a nivel ecolóxico e como a biodiversidade como a nivel socioeconómico. Porque tamén, claro, para eles é importante, un recurso que teñen e que moita xente vive de isto. Nestes primeiros momentos están analizando o substrato mariño e a preferencia que amosan as tamburiñas para fixarse nas cunchas das vieiras. Unha das partes do noso proxecto tamén é un pouco analizar a situación histórica. Temos datos de estas análises que fan previamente as cofradías. Entón, unha da parte do noso proxecto é un pouco analizar como variou as variables ambientais ao longo dos anos e poder ver se ao mellor hai alguna cousa que notase moito esa variación ambiental e que poida estar afectando que xustamente a baixada da poboación coincidirá con algún período en no que variaran esas condicións, pois pode ser temperatura, salinidade, e que, claro, poden ser moitas cousas. O proxecto ten un prazo de 2 anos e conta coa colaboración das confrarías da zona e das súas asistencias técnicas, así como da Estación de Bioloxía Mariña da Graña, unha instalación científica da Universidade de Santiago. Cangas prepárase para acoller os milleiros de visitantes que cada verán acoden ás súas praias, cun problema no foco, a invasión de vehículos que traen canda eles e que en moitos casos aparcan de xeito descontrolado. O Concello quere garantir a seguridade e está a instalar pedras á beira das estradas para evitar coches mal aparcados. Nos días de sol do verán, as estradas que dan acceso ás praias de Cangas énchense de coches. O problema é que en moitas ocasións quedan mal aparcados nas dúas beiras, dificultando o paso de ambulancias ou servizos de emerxencias. Para evitalo, o Concello de Cangas instala pedras á beira das estradas. A parte aparcan nos dous lados. Esta é dirección, realmente dirección única. E ás veces pois a xente pois non respeta as señales. Sí, pero porque as carreteras son as mesmas que había fai 40 anos. Entonces, cada vez temos máis coches e as carreteras son as mesmas. Moitas veces a sinalización non chega para evitar que os coches queden aparcados onde non deben, mesmo ás portas das casas. Hagan calles prohibidas, claro, pero que ya sabemos que el turista viene, quiere ir con el coche al borde, pues eso no puede ser. O aparcar a un lado solo, pero a los dos no, porque eso no, o vas o vienes. Si viene una ambulancia, ¿cómo hacen? Eso pasa, aunque no solo sea en la playa, en otros sitios también suelen hacerlo. Y deben de hacer un aparcamiento para que la gente pueda aparcar y poder ir a la playa tranquilamente, aunque sea un poco lejos, pero hay que andar, si también se hace ejercicio. O sistema de colocar pedras para evitar os abusos cos coches e mesmo coas autocaravanas non convence a todos, se ben a maioría recoñece que existe un problema. Meter autocaravanas aquí tampouco é a mellor forma. Poñer pedras tampouco, pero non sei cal é a solución. Pero lo que no entiendo yo es por qué pusieron esto. Como le comento ahora a mi mujer, en vez de arreglar, poner un paseo en condiciones, aprovechar las dunas, arreglar la playa, pues no, tienen abandonado todo esto. Entonces no entiendo yo por qué es esto. A mí parece ben, porque os coches estaban, o ano pasado estaban aparcando mismo encima das ervas. Para mí, perfecto. Desta vez as pedras son ben grandes para evitar que as movan para facer oco e crear un aparcadoiro onde non se pode. E fartos están os veciños de Carril da vaga de roubos que sofren dende hai tempo no cemiterio municipal. Os ladróns levan dos panteóns as flores e os xarróns, pero tamén en ocasións danan as sepulturas. Na entrada do cemiterio municipal do Carril hai un aviso ben claro que advirte da presenza de cámaras de seguridade no interior. Colocáronas algúns dos particulares que veñen a este camposanto, fartos de que lle rouben nas tumbas dos seus seres queridos as flores e os floreiros. Eu teño posto as flores o día de difuntos o día anterior e outro día pola mañán ir a mirar e xa non estaba. Unha prima miña xa lle roubaron 3, a min roubaronme 2.
Todo o mundo se queixa. Outro día viñemos, estaba aí unha señora, estaba toda enfadada porque tiñalle dúas macetiñas así abaixo, non? E desapareceronlle. Eso me dixeron a min, que había roubos, además que había un fulano que non viñáramos solas, que había un fulano que andaba por aquí rondando, pero eu nunca vin nada, De feito, a nós, cando foi do Día da Madre, si levaron unha planta que se puxo a máis. Ahora mismo nos faltaban as flores da tía de miña nai, e a unha muller levaronlle dúas macetas con plantas que lle tiña os pais, levan todo o que collen pola man, todo levan, todo lle vai ben. Sei non porque o dixeron, é unha familiar miña, roubaronlle a jardinera con flores e unha veciña tamén, levaronlle 3 veces o xarrón cas flores. Uns roubos que levan padecendo desde hai xa moito tempo, non é polo valor económico que supoñen, senón polo feito en si mesmo, co valor sentimental engadido. Así que os que veñen este camposanto a honrar a memoria dos seus seres queridos celebran a colocación de cámaras de vixilancia como unha medida disuasoria. E pon aí un letreiro que pagaron os... A ver, que non a puxo nin o xuntamento nin nada, o pagaron as persoas que teñen aí seres queridos. Acabo de ler aquí, non lo sé, non vi. Pode servir para que non veñan ou... Porque, claro, quen cree que aquí hai cámaras? O destino destes furtos descoñéceno, pero hai quen pensa que tan só é por facer dano. Penso que é para facer daño, porque eso, total, non quita a nadie de ningún apuro, penso eu. Creo que é para facer dano, porque aquí quen se mete con nadie. Así que con esta medida agardan acabar con esta vaga de roubos que levan padecendo desde hai tempo no cemiterio municipal. Como lles contábamos no inicio do programa, hoxe outro día de moita calor en toda Galicia, imos ver como se vive a través de algunhas das cámaras da nosa páxina web, g24.gal. Empezamos en directo no Grove, onde hoxe se agardan 33 graus de máxima. Aquí ven a praia de Silgar ateigada en Sanxenxo, como era de agardar, hoxe tamén chegarán ata os 33 graus. E aquí ven a praia do Matadoiro, na Coruña, a cidade librase da alerta, aquí está, a praia de Matadoiro da Coruña, a cidade librase da alerta que ten activada a provincia, pero aínda así goza xa dos 30 graus de máxima. E súan en Verín, onde o termómetro marca xa 31 graus, dos 35 de máxima, os que chegarán hoxe. E rematamos en Santiago, na Praza do Obradoiro, onde castiga o sol. Teñen arestora 32 graus, a máxima será de 34. Precisamente estamos nos días de máis horas de luz do ano e coincide en Galicia con estes días de sol e calor. Sempre serán poucas as veces e as ocasións para recordarlles a necesidade de protexerse do sol. Dígnolo un ano máis farmacéuticos e dermatólogos. Son o mellor aliado contra os danos do sol. A protección solar é algo necesario todo o ano, pero bueno, máis nos meses que o sol incide con máis intensidade. O ideal é sempre prever. Previr, e hai unha chea de alternativas, prepararnos e protexernos pro bronceado con seguridade. Temos dúas alternativas. Unha, se lle chaman bronce precisamente porque para axudar a coller bronceado e incluso prolongalo máis no tempo. Sin embargo, estas son máis ben para proteger a piel, esa piel sensible, máis reactiva, axuda a, digamos, a que a piel non este tan sensible cando empece a expoñerse o sol. Igual que unha barra de labios, pero isto para a cara. E logo está moi ben, porque dicir, non hai excusa para non levar o fotoprotector contigo en río. Tampouco hai excusa se optamos por ser respectuosos co medio. Xa che pon aquí o sello de que está formulado de forma que non daña os corales marinos. Sexa como for, protexerse é clave. Dermatólogos e campañas xuntan esforzos para recordalo. La necesidad de adoptar medidas de protección, sobre todo en esta época en las que tenemos más tiempo libre y las horas de sol y la intensidad de la radiación ultravioleta es mucho mayor. El lema es luchar contra los bulos que circulan por las redes sociales sobre el callo solar o que el uso de fotoprotectores es malo. El sol tiene efectos beneficiosos, cada vez se han ido descubriendo más, pero también tiene efectos perjudiciales. Algunos efectos perjudiciales son inmediatos. No te proteges, te pones al sol de forma inadecuada y te quemas. Pero hay otros efectos que se producen a largo plazo y estos efectos que se producen a largo plazo la gente a veces
pues non los toma en consideración. En caso teño que dicir que non me protejo moito, nunca o fixen, entón non estou acostumbrada. Hai xente que di que tamén o exceso de crema, que tamén tampouco é moi bo, non sei que, xa non sabes o que facer. Moitas sombras por aí tamén, non? Así que non suelo protegerme, non? 50, sempre. O polo menos fago, outra cosa é a xente, pero vamos, deberíamos. Polos problemas de piel que teño, pois sí que estou concienciado ca protección solar. Sempre hai que usar protección. Voto, sí. Non, eu son obediente. Compre sí ser obediente e concienciármonos de que o sol pode provocar cancro de pel. Ben, pois rematamos aquí este Galicia Noticias. Quedan agora con Noelia Rodríguez e Información do Tempo.